Un meaño quece motores para a súa gran festa do viño. Como previa a esta celebración, a Confraría de Gastronomía e Viños Corazón do Salnés nomeou a seus novos socios. Nesta ocasión foron un total de 12 persoas as que recibiron este recoñecemento coa tradicional entrega de capas. Persoas vencelladas ao mundo do viño. Pois eu creo que somos unha generación que estamos aquí que vivimos pendiente do tempo, tanto do mirdeu como do tempo. E é raro unha casa que non este vinculada á viticultura. Eu creo que ten un orgullo para nós. A Confraría tamén anunciou o nome dos que serán nomeados cabaleiros e damas de honra nesta edición da Festa do Viño, nun acto que terá lugar o sábado tralo desfile das autoridades. A festa comezará o venres coa apertura dos stands. Abrimos un poquinho o formato, como vedes, o formato vai ser igual que o ano pasado, un formato en 3 zonas diferenciadas, vai a zona de carpa con 20 bodegas, a zona de restauración ou de comida debaixo dos árboles con bastante iluminación e logo a zona de carretera onde están os eventos ás noites. A festa incluirá actuacións musicais durante todos os días e a comida de confraternidade o sábado. Unha festa para poñer en valor e promocionar Meaño e os seus viños. Que nos sirve do Concello? Por do Concello que temos que potenciar o binomio turismo e viño. E así o queremos facer. E por outra parte, decir que un dos mellores blancos do mundo se motella Meaño e exportas a nivel internacional e isto permite tamén levar o nome de Meaño aos diferentes países do mundo. No apartado musical destacan as actuacións o venres de Broken Pitch, o sábado da Orquestra Marbella e o domingo da Oca Band.